Que tal, saudos? O Pleno de Pontevedra ponse de acordo. Todos os grupos están en contra da ampliación da depuradora dos Praceres. De contado vemos os detalles e escoitamos as reaccións dos veciños. Isto é Pontevedras 10. Comezamos. Todas as formacións da Corporación Municipal aprobaron unha declaración conxunta para amosar o seu rexeitamento á ampliación da depuradora dos Praceres. Ademais, tamén foi aprobada unha moción de Marea Pontevedra centrada neste asunto para darlle maior relevancia ás reivindicacións dos veciños da zona. Pese á declaración conxunta de todos os grupos da Corporación en contra da ampliación da edar de Praceres, dende Marea Pontevedra levaron unha moción a maiores onde se solicitaba que se activen os servizos xurídicos do Concello para paralizar dita ampliación. Ese sería o primeiro punto. O segundo, que o Goberno faga pública a súa posición contraria a esta ampliación. Terceiro, que o Goberno do Concello demande de Costas que non autorice a ocupación dos terreos necesarios para esa ampliación. Cuarto, que o noso Pleno emprace o Goberno Municipal de Poio a poñer a disposición de Augas de Galicia os terreos necesarios para trataren as súas propias augas residuais. E quinto, o mesmo co Goberno Municipal de Marín. Dende Ciudadanos abstivéronse nesta votación ao considerar que todos os puntos estaban xa reflectidos na declaración conxunta. Pese a isto, deixaron claro que non a ampliación da depuradora e si a separación de augas pluviais e fecais. Pero ¿por qué nadie pone encima de la mesa el tema del saneamiento? Pues por lo mismo que la Xunta quiere ampliar la depuradora, porque es más barato. ¿O qué pasa? ¿Que es que no se inauguran las cañerías? ¿O no interesa hacer las cosas bien? Aquí, entre unos y otros, Lourizán está como está. A ver si ahora ponemos todos de nuestra parte, contamos la verdad de las cosas y hablamos de manera transparente. No a la ampliación de la edar, y sí a la separación de las pluviales y fecales e industriales. Dende o BNG creen que con esta moción están bailando as augas da Xunta de Galicia. A Xunta está chantaxeando os concellos para non cumplir coas súas obrigas e nós, desde unha corporación municipal, vamos ser cómplices. Sinceramente, non o acabo de ver. Nós, desde logo, se mantén así a moción, votaremos en contra. Pero tamén lle digo, o seu interese non é que haxa un acordo claro en contra da ampliación do DAR. O seu interese é, o seu minuto de gloria, estalle facendo o xogo á Xunta, asegúrollo, porque iso é co que leva mareando o Partido Popular moitos anos, e, desde logo, flaco favor lle fai nin o saneamento da ría, nin os veciños de Lourizán. E dende o PP consideran que o Concello está ao tanto de todas as accións que se levaron a cabo dende a Xunta e que, pese a isto, nunca se opuxeron a ningunha delas. ¿Y qué hace la Xunta? Se reúne con los concellos y les explica la situación y les explica también la propuesta, les explica lo que va a hacer. Y aquí que aparece nuestro alcalde, que para mí es el alcalde de los nuncas. Un alcalde que nunca se opuso a la ampliación de la depuradora en las diversas reuniones que tuvo el Concello con la Consellería desde hace más de 2 años. Un alcalde que nunca ha recibido a los vecinos a pesar de que se lo llevan solicitando varios meses, al contrario que el resto de grupos municipales que sí se reunieron. ¿Por qué no se reunía con el alcalde? Porque sabía perfectamente el plan de saneamiento de la ría, de la Consellería y de la depuradora, y nunca se opuso a él. Unha moción que saiu aprobada cos votos en contra do BNG, a abstención de Ciudadanos e os votos a favor do PSOE, PP e a Marea. Pois algúns dos veciños desta zona da cidade dos Praceres estiveron hoxe nese pleno. Tras as mocións presentadas, amosaron a súa satisfacción polo apoio unánime da corporación. Pese a isto, agardan que estas propostas non queden soamente no papel. Os veciños da zona entenden perfectamente que se leven a cabo traballos de mellora da edar, pero opóñense radicalmente á ampliación desta infraestructura. Vamos a ver, las cosas hay que mejorarlas. Si no funciona hay que mejorarlas o retirarlas o ubicarlas en otro sitio. Pero lo que estamos ahora es desatendidos totalmente. Yo tengo llamado protestando por los olores, por tal, y la comunicación que me dicen, bueno, no te preocupes, es que eso es el aire, y el aire va hacia vuestras viviendas y huele. Cuando cambia el aire, pues no huele. Esas son las respuestas que tenemos de Aguas de Galicia, personalmente mías, de llamar directamente allí. Entonces, sobre eso, ¿qué hacemos? Nos queda simplemente el protestar y que vosotros nos apoyéis en este tema.
No pleno desta xornada houbo tamén unha interpelación ao alcalde solicitando explicacións na negativa a liderar a mesa de negociación sobre o posible traslado de Ence. Lores considera que o único que ten cabida na actualidade é que o goberno de Pedro Sánchez derrogue a prórroga outorgada a esta empresa. O alcalde ten claro que el non pode liderar este proceso xa que está fora das súas competencias. Na mesa de negociación sobre o posible traslado de Ence chegou hoxe o pleno da corporación a través dunha interpelación do PSOE ao alcalde onde lle pedía que lidere esta mesa na que estarían sentados membros do Goberno Central, entre outras autoridades. Por lo tanto, agora toca a vostede, como alcalde de todos os veciños e veciñas de Pontevedra, mover ficha, levantar o teléfono, falar e convocar. E sabe que nese percorrido vai a contar con nós dentro da máxima lealtade. Nós estamos para axudarlle, señor alcalde. Por tanto, tamén que os seus cálculos electorais ou as súas estrategias de formación política non ceguen esta porta que se abre, que primen os intereses de todos os cidadáns de Pontevedra, porque todos, incluídos os que apoian a presencia de Ence, todos estarían encantados de que se fose de aí para outro emprazamento. O alcalde dixo e deixou claro que el non pode liderar nada onde o seu poder de decisión non sexa vinculante, é dicir, que non teña marxe de maniobra neste asunto. No tocante a Ence, a pelota lembrou está no tellado do Goberno Central. Isto non é ni máis ni menos que funambulismo político ou triple salto mortal con tirabuzón e doble pirueta ou algo parecido. Amigo Tino, tú sabes perfectamente que o Estado e a Xunta, nunca aceptan estar dirixidos por unha autoridade de menor rango. Grazas polo mérito que me das. Sabes perfectamente que no caso de hipotético traslado, ese hipotético traslado sería fora do Concello de Pontevedra. Supoño que estaremos de acordo aquí todos. E se é fora do Concello de Pontevedra, o alcalde non tería ningunha posibilidade de actuación, absolutamente ningunha. Que pinto eu presidindo unha mesa de negociación cando non teño nada que dicir, máis que estou en contra de que Ence este na ría. O líder socialista dixo que, pese a que lle custe, é o momento de que o alcalde mova a ficha. A realidade é que a pancarta é moi cómoda, pero como alcalde hai que exixirlle ao noso alcalde, eu polo menos lle exixo ao noso alcalde un pouquiño máis que estar sempre detrás da pancarta. Sobre todo cando surden opcións que poden ser moi difíciles, eu non o nego, poden ser quasi imposibles, pero non por eso debemos deixar de agotar esa posibilidade se é que existe. Sobre todo cando hai unha disposición que non houbo ata agora no goberno do Estado, non? E o alcalde tivo clara a súa contestación. Se por el fose, hai moitos anos que Ence non estaría na ría de Pontevedra, pero que pese a súa loita a día de hoxe non pode facer nada nese asunto. Logo, hipotéticamente, se efectivamente houbera unha posibilidade mínima e remota de traslado, nós non temos nada que ver. Ou é que vou a pagar eu que construya unha fábrica noutro sitio? Son eu o conselleiro de Industria, son eu o ministro de Industria, son eu o que organiza un polígono industrial estratégico para ubicar unha celulosa, son o responsable da ordenación do territorio. De que son responsable eu? Eu único quero que se marche dai. E fixen todo o posible. Me estaba acordando que non ven a conto, pero e non fixen máis porque non puden para impedir que siga producindo aí. Agora, se Ence debe ir para outro sitio ou non, e para onde debe ir, e quen ten que financiar eso, e se hai que financialo, etc. Eso non é competencia a min. A mí non me votes para... Interpelación remotada, coa mesma conclusión, o alcalde non liderará ningunha mesa onde non vai a ter ningún poder de decisión, así que de momento a actualidade de Ence segue igual. Aprobada en pleno a moción do PP onde se solicitaba a retirada de 4 lombos situados nas inmediacións do Hospital de Montecelo, uns lombos que poñen en risco a vida das persoas que teñen unha urxencia, segundo indican os populares. Dende o PSOE e tamén dende Ciudadanos apoiaron esta moción ao considerar que sempre se debe priorizar a vida e a seguridade das persoas que van nunha ambulancia. Que hai que hacer?
No podemos poner en riesgo la vida de las personas. Estamos hablando de 4 lombos en un entorno hospitalario en el que pasan ambulancias, no de un modelo de ciudad. No lo dicen los políticos, lo dicen los técnicos, los que saben de esto. Les pido que recapaciten y les repito, todos somos susceptibles de tener que usar el transporte sanitario y estoy seguro de que a todos nos gustaría que cuando nos toque a nosotros, los médicos, los técnicos, los enfermeros, los conductores, tengan las mejores condiciones para llevar a cabo su trabajo. En Ciudadanos nos hemos mostrado siempre en contra de esta plantación indiscriminada de lombos sin ton ni son, pero ya ponerlos en una rotonda nos parece un poco ya lo más absurdo. No estamos a favor desta sobredosis de lombos e, consecuentemente, vamos a votar a favor de su moción. Polo tanto, non vou decir eu cal sexa a solución, que o digan os técnicos, pero si nos gustaría enmendala nese sentido. En todo caso, insisto, nós imos votar a favor porque do mesmo xeito que estamos a favor dos lombos no conxunto da cidade, entendemos que os doentes, especialmente os graves que son trasladados a Montecelo, teñen que verse libres deste risco para a súa saúde nos seus traslados. Bueno, pois en relación a este asunto, esta mañá estivo no pleno o Premio Cidadán Ponle Freno Mateo Lafragua. Considera imprescindible que nesta materia se poñan de acordo todos os grupos políticos. Tras unha mala experiencia, Lafragua constatou as consecuencias negativas dos lombos nos traslados sanitarios e comezou un longo camiño para conseguir unha solución. Esta tarde expuxo a súa experiencia nun acto na cidade convidado polo Partido Popular. Mateo Lafragua estivo hoxe na cidade falando da sanidade e da seguridade nas vías sanitarias dos lombos, unha visita que tivo lugar grazas ao convite do Partido Popular. Cabe lembrar que Lafragua é o Premio Ciudadano Ponle Freno 2018 pola súa loita na seguridade viaria. He tenido que bajar en ambulancia de emergencia y en una de las ocasiones, en un lombo de estos, me desestabilicé. No dejé allí la vida pues porque los sanitarios afortunadamente me salvaron. Con motivo del último trasplante, que bueno, pues me devolvió a la vida, pues dije que había que hacer algo, porque en principio yo pensaba que solo era yo el que lo sufría. Pero claro, empecé a hablar con los pacientes de diálisis, se daban casos de sangrados en la zona de punción, al pasar los resaltos, empecé a hablar con los técnicos de emergencias, y entonces fue cuando decidí hacer el estudio, la repercusión de los resaltos en las emergencias sanitarias, y posteriormente un vídeo donde se ve cómo va el paciente dentro del habitáculo de la ambulancia. Bueno. Un premio que lle chegou pola súa incansable loita sobre este tema, un tema prioritario cando falamos de urxencias e de saúde. Y que se da a las personas que estamos luchando por una seguridad vial mejor. Por lo tanto, entrar en debates de metafísica y de que no sé qué organización dice la otra, no nos lleva a ningún sitio, porque podemos hablar de organizaciones europeas, ¿no? Por ejemplo, el NICE, que es una institución del gobierno británico. Bueno, pues dice que el día que se quiten los resaltos se salvarán cientos de vidas. E para chegarnos máis á realidade, Mateo Lafragua puxo datos sobre a mesa. En cada resalto hay un estudio que dice que se tarda en pasar una emergencia entre 10-15 segundos. Cada minuto para una persona infartada supone un 10% más de riesgo para su vida. Hagamos la combinación. Puede ser que en la respuesta no llegue a la emergencia o que no llegue al hospital. Y luego hay un dato muy curioso que me llama la atención. En un paso de cebra, normal, los que hemos conocido siempre, un accidente a 40 por hora, un atropello, habitualmente el impacto es en las rodillas y el peatón tiene tendencia a caer encima del capó. En estos lombos, ese accidente a la misma velocidad, el impacto es sobre la zona abdominal, la cintura, y el peatón cae debajo del vehículo. Analicemos cuáles pueden ser las consecuencias. Do pleno de hoxe dixo que o fundamental sería o consenso de todos os partidos. Unha moción, a do Partido Popular, que saiu aprobada cos votos a favor do PP, PSOE e Ciudadanos, a abstención de Marea e os votos en contra do BNG. E seguimos con máis cousas. A Asociación de Medianas e Pequenas Empresas de Pontevedra inicia neste mes de outubro unha nova edición da súa aula de Estrategia Empresarial, un curso dirixido ás PMS destinado a ofrecer un grau de especialización na dirección e xestión. Este martes presentouse esta segunda edición desta aula, unha cita onde tamén estivo presente o director territorial de ENCE en Pontevedra, que financia este curso de formación a través do Plan Social que desenvolve a Pasteira.
José María Corujo destacou que con este curso preténdese aumentar a captación dos participantes, incrementar as súas dotes de liderado, así como a súa capacidade de integración en equipos de traballo e de resolución de problemas na súa actividade emprendedora. ¿Qué pretendemos? Vamos a ver, las ideas, los proyectos son necesarios, imprescindibles para que haya actividad económica, que haya movimiento en la sociedad, pero entendemos que, bueno, entendemos, cualquiera lo ve, que no vale solo la idea, solo el proyecto, hay que acompañarlo con una serie de elementos imprescindibles. Si hemos visto fracasar, y muchas veces estrepitosamente, grandes ideas y grandes proyectos, pues por no saber hacer una buena financiación, por no conocer pues determinadas, a lo mejor, ayudas que podría contar, por no conocer una serie de cuestiones vitales. Pues. Un curso esta aula de estrategia empresarial o que poden asistir todas as persoas vencelladas co mundo do emprendemento e que está financiado grazas ao plan social da empresa ENCE. Estudiantes, pero incluso directivos de empresas o incluso autónomos o empresarios que ya tengan en este momento en marcha una actividad, porque van a tener una serie de elementos que le van a venir bien. A lo mejor pues alguno pues no le es tan importante y puede prescindir de él, pero vamos, tienen el contenido, si ves el programa, es muy extenso, o sea, yo creo que recoge todo el abanico de necesidades que puede tener una empresa. A matrícula é gratuita e o número de prazas non pode superar os 30 participantes. Os primeiros en anotarse serán os que teñen maior preferencia. O director territorial de ENCE amosou a súa satisfacción por colaborar con este proxecto e destacou a boa acollida do plan social na cidade. Bueno, en primer lugar, bueno, es una de las actividades más, ¿no?, que realmente van a ayudar a mejorar la calidad de vida de los pontevedreses, ¿no? En este caso en particular, pues fomentar el empleo, fomentar la actividad empresarial, que es importantísimo para el desarrollo económico de la zona. Ao longo do programa impartiránse sesións que tocarán diferentes ámbitos como a detección de oportunidades, elección de forma xurídica para poñer en marcha a empresa, a súa estrutura e organización, prevención de riscos laborais, marketing, internacionalización, planificación estratégica, ferramentas digitais ou plans de negocio. O Servizo de Igualdade da Deputación de Pontevedra convocou para mañá unha concentración de condena de todo tipo de comportamentos e ataques machistas ás mulleres, especialmente do machismo institucional dos cargos públicos. A concentración xorde en repulso aos insultos do alcalde de Vilanova contra a presidenta provincial. A cita será ás 8 da tarde no cruce da rúa Daniel de la Sota coa Peregrina en Pontevedra. A UNED celebrou en Pontevedra o acto académico de apertura do curso 2018-2019. O centro asociado acolleu tamén a entrega de diplomas aos graduados da 41ª promoción e aos participantes na 9ª edición do programa formativo UNED Senior. O consorcio recoñeceu tamén o docente Marcelino Agís pola súa traxectoria de 25 anos como profesor titor do centro. Así poñemos o punto final a este tempo de noticias en Canal Rías Baixas. Poden seguir informados en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Vémonos mañá. Adeus.